Moita precaución se teñen que circular pola autovía de Tui, xusto onde se conecta coa AP9. Un camión tivo un accidente e hai problemas para circular. O tráiler perdeu o control e atravesou a medianeira. Por sorte, non houbo feridos, pero foi deixando tras de sí gasóleo durante 2 kilómetros, polo que xa se produciron 6 saídas de vías máis. Adiantan a toda velocidade en treitos de liña continua. Son algúns dos 16 motoristas que cazou a Garda Civil na estrada que conecta a cidade de Ourense coa baixa liña. Entre as infraccións, conducción temeraria e exceso de velocidade. Boas tardes. As galiñas terán que permanecer confinadas en 40 concellos galegos dende o luns. En 11 deles xo estaban, pero noutros 29 xa están preparando todo. Tampouco poderá haber mercados nos que se vendan aves. Tómanse estas medidas para evitar que se contaxen de gripe aviaria. Agora mesmo non hai ningún caso en animais domésticos, pero faise por precaución. Efectivamente, en Galicia vai ser zona de paso, sobre todo das aves migratorias que volven a África para pasar o inverno. E xa sabemos por que detiveron un suposto xamán en Porto do Son a semana pasada. Así, entraba a policía na súa casa. Os investigadores vencéllano con narcotráfico, en concreto coa primeira célula en España do perigoso Tren de Aragua. Os axentes desmantelaron 2 laboratorios dedicados á produción de cocaína rosa. O vello Hospital Las Galeras en Santiago xa funciona como residencia de estudiantes e hotel de peregrinos. En este telexornal Mediodía imos visitalo da man de algúns dos médicos que traballaron ali nos tempos destas imaxes. Lembraremos como funcionaba o hospital e comprobaremos como loce agora despois de 25 anos de abandono e un investimento millonario. E no tempo, as chuvieiras poden reportar un pouco pola tarde e de forma puntual poden vir acompañadas de tormenta. As temperaturas están en ascenso, mañá volverá a activarse un aviso por ondas en todo o litoral. As galiñas de 40 concellos de Galicia deberán estar pechadas a partir do vindeiro luns polo risco de gripe aviaria. Amplíase a restricción que ata agora afectaba a 11 concellos nos que as galiñas xa levan dende o pasado mes de xaneiro sen poderen estar ao aire libre. Paula. Exacto, Antía. Agora esta restricción a partir do luns amplíase a 29 concellos máis galegos, máis concretamente das provincias da Coruña e de Pontevedra. Así que, por exemplo, as galiñas como aquí en Porto do Son van ter que estar en espazos pechados, en explotacións, tamén como vemos protegidas por mallas. O certo é que en Galicia a incidencia da gripe aviaria non é moi grande, tampouco aumentou, por exemplo, dende xullo, soamente houbo 9 casos rexistrados e principalmente en aves silvestres, pero sí que é certo que en outros territorios de España vai aumentando a incidencia. Por exemplo, a provincia de Valladolid é a máis afectada. Ali xa van sacrificadas case 1 millón de aves. Carmen enterouse pola Televisión de Galicia que a partir do luns as súas 5 pitas van ter que quedar dentro do galiñeiro. Pero ahora xa non abro porque só son 5 xa llei o galiñeiro, non sabe. Cristalina tamén está ao corrente. Xarmo por un WhatsApp. Pero as súas pitas están sempre pechadas. Xado ca tela metálica moi menudiña, casi non entra ningún paxaro comer aí. E así, pechadas terán que estar de forma obrigatoria a partir do vindeiro luns en 40 concellos de toda Galicia. En Galicia vai ser zona de paso, sobre todo das aves migratorias que volven a África para pasar o inverno. Entonces oblígase a que todas as aves domésticas estén confinadas. Hai outras medidas, non se lles pode dar ás pitas auga procedente de depósitos aos que poidan acceder a aves silvestres, tampouco levar as galiñas a, por exemplo, feiras ou certames gandeiros. Si adoptamos las medidas que tenemos que adoptar, evidentemente podemos frenar la expansión. Polo de agora en Galicia non se notificou ningún caso en aves de curral, houbo 9 de aves silvestres. Entón creo que todas as medidas que se tomen de prevención pois van a ser boas para o sector. Porque a situación en España obriga a tomar todo tipo de precaucións. Dende xullo detectáronse 14 focos en aves de curral e 68 en aves silvestres. Unha situación similar se produce noutros países da contorna.
Onde hai máis aves, hai que tomar aínda máis precaucións. Por iso, as empresas vense obrigadas a partir de agora a reforzar a seguridade. A maioría, sexan medianas ou grandes instalacións, xa teñen implantadas medidas para evitar contaxios. Carlos. Viñemos visitar unha explotación que ven sendo un paso intermedio, na práctica, pero tamén a efectos legais, entre o autoconsumo e unha granxa industrial. Isto é, aquí fan negocio avícola. Estes son exemplares da galiña de Mos, a única raza autóctona recoñecida oficialmente, así, con esa consideración en Galicia. Esta explotación creouse hai 10 anos e dende o primeiro momento conta con este tipo de medidas das que estamos a falar hoxe para evitar o contagio destas posibles enfermidades. Son galiñas burbulla, viven prácticamente libres, pero a idea é mantelas o máis illadas posible, cun escudo contra depredadores e enfermidades. Aquí implementouse a colocación desta rede para evitar a entrada de aves, de acordo? Despois suprimir os puntos de agua exteriores para que as aves silvestres, en caso de que entraran, tampouco podan acceder a ela. E a alimentación introduciuse dentro. Con esas sencillas medidas, xa unha parte importante da normativa xa cumples. Antes había bebedoiros no exterior, agora as galiñas comen e beben baixo teito. Xa des que algo moi sinxelo que calquera pode facer na súa casa, o simple feito de sacar a comida do exterior e introducila dentro da zona onde os animales durmen, vale, xa evita, porque isto está todo protegido, evita que entren animales silvestres aquí. Os bebedeiros están deste lado de aquí e os comedeiros dentro. Con esta medida tan sinxela se está evitando en gran medida que a fauna silvestre entre en contacto coas aves, de acordo? Esta burbulla protexe hoxe as galiñas contra a gripe aviar, pero tamén contra outras enfermidades, como a salmonelose. Primeiro paso da futura autovía que vai unir Ourense con Ponferrada á A76. O Goberno empeza pola provincia de León e licita un tramo de 6 kilómetros entre Vilamartín de la Abadía e Requejo con 130 millóns de euros para duplicar os actuais carrís da N120. A día de hoxe, a viaxe entre Ourense e Ponferrada leva algo máis de 2 horas. Galicia terá que acoller máis de 300 menores inmigrantes non acompañados, segundo o plan do Goberno Central. E a Xunta reclámalle fondos ao Executivo para financiar o traslado deses menores e a súa atención integral. Durante a reunión da Conferencia Sectorial de Infancia, a conselleira de Política Social lamentou que se impoña ese traslado sen financiamento nin planificación. Os galegos presentaron máis de 16.000 queixas o ano pasado ante a Valedora do Pobo. A maioría polo mal funcionamento dos servizos públicos máis demandados, como sanidade, educación ou dependencia. Tamén destacaron as reclamacións de persoas que tiveron que devolver axudas sociais pola descoordinación entre administracións ou relacionadas coa vivenda. Por exemplo, polo atraso no pago das axudas pro alugueiro. Cabe salientar achegas colectivas e institución. Entre os exemplos podemos mencionar as máis de 8.500 sinaturas procedentes do Carballiño para reclamar melloras sanitarias, as 950 sinaturas de Sada en relación ca modificación dunha liña de transporte. A líder do BNG, Ana Pontón, apoia que sexa unha empresa privada que xestione o servizo de auga en Santiago. Respalda así a proposta da alcaldesa nacionalista dun modelo mixto no que a administración só supervisa o que fai unha empresa concesionaria. É un sistema habitual dende hai décadas en todas as administracións, pero co que o BNG sempre foi moi crítico. A alcaldesa ten todo o meu respaldo en todas as súas actuacións. Creo que é unha persoa que está demostrando que ten o Santiago do futuro ben presente, que ten un proxecto transformador e isto é o que está poñendo tan nervioso o Partido Popular. Alfonso Rueda comprométese a duplicar o parque de vivendas públicas esta legislatura. Que non sexa así. Traballamos para construir fogares reais. Só un exemplo. Faino neste vídeo, onde dende unha promoción de pisos en Santiago lembra que aspira a chegar ás 8.000 vivendas de protección nesta legislatura e asegura que 3.000 están xa en construción. O presidente da Xunta lembra que a vivenda é un dereito de todos os cidadáns. Un compromiso que estamos estendendo por toda Galicia, porque prometimos duplicar o parque público de vivendas e pasar das 4.000 actuais a 8.000. Estamos lo cumprindo. Porque ademais o acceso a vivenda é un dereito, nunca é un luxo. Os sindicatos sanitarios reclaman a Consellería un novo plan de atención primaria en Galicia. Creen que a proposta do Sergas empeora as súas condicións de traballo. Rexeitan que se homologuen títulos estranxeiros de especialistas e que os médicos dos centros de saúde traballen nos PAC.
Un profesional facía a súa xornada no centro de saúde ou facía a súa xornada no punto de atención continuada. O que queren agora é que haxa un profesional que faga xornada no centro de saúde e xornada obligatoria a maiores nos puntos de atención continuada. Queren que os poucos profesionais que temos, e xa temos acreditado que temos poucos, fagan todavía máis traballo. Ence propón prexubilacións e baixas incentivadas na súa fábrica de Pontevedra para cubrir os 39 postos de traballo que eliminará a través dun proceso de despedimento colectivo que xa foi activado. É un 6,5% do seu cadro de persoal e as saídas produciránse durante o ano que ven e o 2027. A empresa tampouco descarta ofrecer recolocacións noutras plantas do grupo. Polo momento, os traballadores rexeitan a proposta e xa convocaron unha folga. Porque, como ha dicho la dirección de ENCE, no renuncian bajo ninguna circunstancia a los 40 despidos en Pontevedra. Pues bien, desde este comité de empresa, y me apuro a decir desde toda la plantilla, nosotros tampoco renunciamos bajo ningún concepto y en ningún caso a la defensa de nuestros compañeros y todos y cada uno de sus puestos de trabajo. Nova polémica co decreto que aprobou o Goberno para renovar os parques eólicos. Os socialistas galegos deféndeno. Di que dá un prazo de 9 meses ás empresas para adaptarse. Os populares critican que o Executivo dé a luz verde a unha iniciativa que aprobou antes a Xunta e que recorreu ante o Tribunal Constitucional. O que vai facer ese Real Decreto Estatal é abrir un proceso de 9 meses para dialogar co sector, tanto co sector eólico, cas asociacións medioambientais e tamén cos territorios. Nos demandamos ao Goberno do señor Sánchez un pouco de coherencia e tamén de sentido común para rectificar e para retirar de inmediato o recurso que presentou contra a repotenciación dos parques eólicos en Galicia impulsada pola Xunta. Levaba tempo vivindo nunha chabola nesta bella estación de autobuses de Vigo abandonada. Onte morría acoitelado. A presunta autora desas coiteladas mortais xa foi detida, está á espera dese pase a disposición xudicial nos minutos todos os detalles deste suceso. O xuízo irmán de Pedro Sánchez ten data. Vaise celebrar do 9 ao 14 de febreiro na Audiencia Provincial de Badaxoz. Neste proceso presentarán no banco dos acusados David Sánchez e o líder do PSOE extremeño Miguel Ángel Gallardo, que aspira a ser candidato ás eleccións convocadas nesta comunidade. O xuíz investiga se cometeron prevaricación e tráfico de influencias cando Gallardo, que era presidente da Deputación de Badaxoz, contratou o irmán do presidente como director da Oficina de Artes Escénicas dese organismo provincial. E no PSOE hai silencio tras a decisión da Audiencia Nacional de investigar as súas contas. Feijóo di que España está secuestrada polos sumarios judiciais e insiste nun cambio de goberno. A Audiencia Nacional sitúa o PSOE na diana, acepta investigar as súas contas polos pagos en metálico a Ábalos e Coldo. De momento, en Ferraz, silencio. O xuíz Ismael Moreno respondeu en tempo récord á solicitude do Supremo e indagará no uso de miles de euros en efectivo. Y tiene soporte, y el partido, por tanto, no tiene pagos sin documentar. Unha práctica común recoñecida polos dirixentes, pero totalmente transparente en palabras de Pedro Sánchez. El Partido Socialista es un partido que tiene una financiación absolutamente limpia. Traballadores do PSOE declararon no Supremo que os pagos se facían sen maiores comprobacións e o Alto Tribunal concluiu que as explicacións non foran suficientes e que había asuntos que non quedaran claros. Segundo Feijóo, un país europeo no merece esto. Si un gobierno no puede resolver los problemas de los ciudadanos, si su presidente está rodeado por sumarios de corrupción, hay que cambiar al gobierno y hay que cambiar al presidente. O xuíz apunta feitos que poden rematar sendo investigados por blanqueo e financiamento ilegal. De momento pediulle informes ás partes. Carlos Mazón comparecerá o próximo martes na Comisión da Dina do Parlamento Valenciano. O BOE publica hoxe o seu cesamento como presidente da Generalitat sen incluir o habitual agradecemento aos servizos prestados. PP e Vox teñen 12 días para acordar o nome da persoa que o substituirá. Das negociacións nada trascende. Os líderes nacionais dos dous partidos, Feijóo e Abascal, falaron o martes por teléfono e onte a noite volveron coincidir nun acto en Madrid. No hago apuestas, sobre todo con el Partido Popular, eso es jugar a una lotería muy arriesgada, es casi jugar a la ruleta rusa porque el Partido Popular dice una cosa en un sitio, otra cosa distinta en otro y nadie sabe si van a aceptar los mismos planteamientos en un lugar que en otro, es un misterio.
Esta mañá, o líder do PP tamén se referiu ao asunto. Núñez Feijóo asegura que as negociacións con Vox continuarán ata acadar un acordo. Las conversaciones seguirán, se iniciarán y proseguirán hasta que le demos estabilidad a la reconstrucción en Valencia. Ese es nuestro compromiso. Nosotros vamos a intentar cumplir con el pueblo valenciano. Polonia lanzou o maior adestramento militar da súa historia para 500.000 de voluntarios civis o ano, xente maior ata estudantes de primaria. Trátase de adestrados en habilidades de combate e na busca de lugares seguros ante un posible ataque por parte de Rusia. A iniciativa forma parte do plan para preparar a población civil que comparten con outros países europeos. Elon Musk, o director executivo de Tesla, vaise converter no primeiro billonario do mundo. A xunta de accionistas da compañía aprobou pagarlle $1 billón en accións nos próximos 10 anos. Terá que cumprir unha serie de obxectivos durante a próxima década: vender 20 millóns de coches, 1 millón de robots ou poñer en funcionamento 1 millón de robotaxis. Tras esta decisión da xunta de accionistas, as accións de Tesla subiron un 3%. E ollo coas consecuencias do peche de goberno nos Estados Unidos. O non estar autorizados os orzamentos, o goberno ten que parar pagos. Nos aeroportos, por exemplo, hai dende hoxe 4.000 conexións menos cada día. É unha baixada do 10%. Noutro proxecto industrial, no de Altri, para Palas de Rei, hai novidades. A Comisión Europea entrega a empresa que o impulsa, a Greenfiber, un selo de calidade. Recoñece que a iniciativa de fibras textiles ten carácter estratégico para mellorar a competitividade da Unión Europea e detalla que ten unha baixa pegada ambiental e contribúe aos obxectivos climáticos e tecnolóxicos que defende Bruxelas. A mí pareceme carísimo. O sea, é que non deixa de ser un chocolate que si dis, pois é un chocolate dunha calidade excelente ou tal, pero é un chocolate normal, non chegan a ser nin chocolates puros tampouco e están nos precios desorbitados. Seguro que moitos empezaron xa a mercar produtos pro Nadal e decataríanse do moito que subiu o prezo do turrón de chocolate. Unha das marcas máis populares pasou de 3 a 5 euros en apenas 5 anos. O prezo do turrón de chocolate disparase este ano. Un dos máis consumidos entre os españois subiu un 88% no último lustro. Marca o seu máximo histórico e sitúa o prezo da tableta nos 5 euros. Caramba. ¿A 5? Pues non nos vamos a poder comer este ano. É bastante fuerte. Para unha cosa que, bueno, ser de Nadal, pois a todo o mundo lle gusta e cómpralo con ilusión. Pero non me había fijado que había subido tanto, Este Nadal chega con prezos nunca antes vistos e todo pola crise do cacao. Un produto que no 2024 acadou prezos históricos na bolsa neoyorquina, unha das de referencia na venda de cacao en orixe. A tonelada chegou a comercializarse a $10.000 cando o seu prezo rozaba os 3.000. Levan cacao, pero que porcentaje de cacao levan? Entonces, realmente esa subida é polo cacao que leva unha mínima parte ou é cousa dos fabricantes que lles dá a gana de subir, non? Porque non é un chocolate 80%, nin 70%, a maior parte leva manteca, leva leite en polvo, non sei que. O turrón de chocolate tampouco se libra da reduflación. As tabletas de algunhas marcas pesan ata un 11% menos. Non o percibes, non te sacan unha onza, porque aí sí que lo notas, pero se te lo hacen máis finito, tampouco tú realmente ti estás pagando máis por menos cantidade. Nestes últimos meses, a tendencia alcista do prezo do cacao parece que chegou a súa fin cun reaxuste dos prezos á baixa. Haberá que esperar o Nadal do ano que ven para ver se esta baixada chega finalmente ao consumidor. Hai sabores que nos levan de volta á infancia e outros que nos fan viaxar ata onde vivimos parte da nosa vida. En Carballo, unha carnicería conseguiu converterse no refuxo dos sabores suizos pros galegos que volven da emigración. Nesta carnicería falase alemán e síntese en galego. E 30 anos que me viñen, pero sempre digo, unha parte do meu corazón sigue ali. Porque aquí venden carne, pero tamén moitos recordos. Ali, entre os Alpes, medraron familias, amizades e tamén costumes. E son moitos os galegos que regresan coa morriña dos sabores que deixaron atrás. Bueno, por ejemplo, estas salchichas con queixo. O produto que máis piden case sempre suele ser a cérvola, que é unha salchicha suiza. É unha salchicha que a xente como emigraba para lá non sabía moi ben o alemán
era bastante económica e non tiña moitos recursos, solían recurrir a ela nos supermercados. Galegos retornados e tamén suizos afincados en Galicia para uns e outros, a carnicería xa é un punto de encontro. Nós moitas veces estamos aquí atrás, escuitamos historias de moita xente, hai xente que quedou sola, hai xente que volviu para aquí sola, moita xente que tamén estuvo lá e quere volver desa forma a Suiza. E con ese produto eles volven alá. Porque ás veces, cun simple anaco de queixo, esa morriña inversa tamén pode ter cura. Hoy en día ya no ves este estilo de ropa en las tiendas. A miña quinta, para recordar vellos tempos, sí. E ao final así tamén frenamos un pouco que consumir. Estos chollos non los encuentras por 10 euros en ningún lado. Por moda, por prezo ou por conciencia co medio ambiente. A roupa de segunda man arrasa entre a xente nova e non tan nova. E para mostrar as colas que se formaron dende primeira hora en Ourense nesta tenda efémera de roupa vintage. Nos minutos vemos se pagou a pena a espera. Un camioneiro que conducía drogado provocou un accidente mortal en Valencia. A vítima é unha moza de 20 anos que cruzaba por un paso de peóns cando a levou por diante co camión. Xa detiveron o conductor que deu positivo en cocaína e cannabis e será investigado por homicidio imprudente. Un camión que circulaba pola autovía A55 en Tui perdeu o control, atravesou a medianeira do Formigón e acabou emborcado no outro sentido da circulación. Tras de si foi deixando un regueiro de gasóleo de 2 kilómetros que provocou que saísen da vía outros vehículos ao esvarar sobre o combustible. Por sorte, non houbo feridos, pero moito coidado se conducen por esa zona porque está habendo retencións. Conducción temeraria, exceso de velocidade, adiantamentos ilegais ou falta de seguro. Son os motivos polos que a Garda Civil de Tráfico de Ourense sancionou nun só día a 16 motoristas. Todos eles na estrada que une Celanova con Bande no festivo do 12 de outubro. As multas van dos 200 euros aos 500, ademais da perda de ata 6 puntos no carné. Todo isto nun momento en que Tráfico alerta do aumento de accidentes con motos en Galicia. O ano pasado custaronlles a vida a 26 persoas. Outro accidente de tráfico deixou un falecido esta madrugada en Porto do Son. Morreu un conductor de 31 anos que topou cun cabalo en plena estrada na zona do Castro de Baruña. O choque foi tan violento que o animal apareceu a 200 metros de distancia. O tráxico accidente tivo lugar neste punto kilométrico 92 da estrada AC550 que une Noia e Ribeira. Foi arredor das 12 da noite cando un BMW branco circulaba cara a Porto do Son á altura do desvío ao Castro de Baroña. Un impacto violentísimo sacouno da vía tras chocar contra un cabalo. O animal apareceu a máis de 200 metros de distancia do coche que conducía un mozo de xuño de 31 anos que quedou totalmente estragado. O 112 tivo constancia do suceso pouco despois a través da alerta emitida polo sistema de emerxencia automático integrado no vehículo sen conseguir establecer contacto co condutor que falecera no acto. Os bombeiros de Boiro e Ribeira traballaron na escarceración do corpo da vítima. Cando chegamos ali, efectivamente, estaba o cabalo falecido e a 200 metros estaba o vehículo accidentado ca persoa falecida no interior. Era as 12 da noite, había un día de mal tempo, imagino que con pouca visibilidade, e, bueno, supoño que o animal saliu a carretera e chocou contra o vehículo. Os sanitarios só puideron confirmar o falecemento do condutor. Tamén acudiu ao lugar Garda Civil, Policía Local e o GES de Noia. Operarios de Estradas do Estado retiraron o cadáver do cabalo de madrugada e o tráfico retomou a normalidade unhas horas despois cando os bombeiros despexaron unha vía na que aínda eran moi visibles esta mañá os restos do terrible accidente. O mozo acusado de homicidio imprudente nun accidente de tráfico en Santiago hai 5 anos sentou hoxe diante da xuíza. Provocou o accidente e fuxiu do lugar. Hoxe pediu perdón e aceptou a pena de 2 anos e medio de cadea que propón a Fiscalía. Hay que pedir perdón a toda la familia por todo el daño que he causado. Sé que igual tenía que haberlo pedido antes, pero no me sentía con fuerza y de verdad pido perdón con todo corazón de los daños que he podido causar. Este home está acusado de provocar un accidente mortal hai 5 anos na Nacional 525 na saída de Santiago a Ourense e abandonar o lugar onde faleceu un home de 57 anos. Sen respostar a ningunha pregunta e nunha breve declaración, o mozo recoñeceu os feitos que se lle imputan e a pena de 2 anos e medio de cadea que solicita a Fiscalía. Lo reconozco, sé que me he equivocado, que eso no es de persona. Yo a día de hoy
me lo sigo castigando porque sé que he hecho mal, que tenía que haber parado y me tenía que haber preocupado por la gente, pero en ese mismo momento yo me sentía en shock. A máis do coche do acusado, no sinistro víronse implicados outros 2 vehículos, o da vítima mortal e o de Samuel, que quedou ferido e declara como testemunha. Contou que cando se meteu no carril de adiantamento, o acusado acelerou e impediu a manobra. Notaba como que el coche no me dejaba adelantar, algo que me pareció extraño en ese momento. Mi percepción fue que lo había hecho a propósito. Na ambulancia de camiño ao hospital é cando Samuel sabe que o seu coche bateu contra outro vehículo e que o condutor faleceu. O xuízo quedou visto para a sentenza. O que volveu quedar en liberdade é o suposto ladrón de coches que trae de cabeza a policía e o resto de conductores en Pontevedra e nos arredores. Relaciónano con case unha dúcia de roubos e con varias persecucións tan sonadas como perigosas. Entra nos coches e acelera, quen veña de fronte se quere aparta. Estas son imaxes dunha das varias persecucións por pollo por carreiros, estradas con tráfico e mesmo polo camiño de Santiago co risco que supón. Coa mesma pericia coa que conduce, rouba coches. Pois a persoa entrou aquí na farmacia a buscar un medicamento e mentras compraba o medicamento, cando se deu conta, estaba falando por teléfono, salí un momento e xa non tiña o coche. Os 40 segundos pois foi o tempo que lles levou rebarlle o coche. O modus operandi repítese relacionando co roubo de case unha dúcia de coches, sexan turismos ou furgonetas, en Pontevedra e nos concellos do redor. A última denuncia non ten nin 24 horas no cuartel. Deixeno aí e a fai 2 días voltei a mirar e non aparecía. Entón fun á policía e din parte, dixenlle se habían quitado por o tema de algunha obra e din que agora é un pouco normal eso de que haya roubos. Que erro cometín eu? Está o cenicero coa tapa tiña unha chave suplenta. Do seu Dacia de momento nin rastro, todo apunta a que os coches teñen destino. Que os acostuman a levar a Portugal. Véndeos en Portugal coa matrícula trucada e tamén hai indicios de que puido traer algún dalí. Acaban de detelo a ele tamén a súa cómplice, a súa acompañante de andanzas, pero volven a estar en liberdade. E vaya susto levaron en Ribadeo cando empezou a arder un coche aparcado en plena rúa. As lapas devoraron o vehículo en cuestión de minutos. Se non saltaron o resto dos coches foi grazas ao rápido que actuaron os bombeiros. Como poden comprobar, o coche quedou pra ferralla, totalmente calcinado. O asasinato a coiteladas dun home na bella estación de buses de Vigo ten impactados os veciños da zona. Tanto a muller detida polo crime como as vítimas eran persoas sen teito que dormían na mesma caseta dentro da estación abandonada. E hoxe falamos con testemuñas directas do crime, Demetrio. Son os feitos que se produciron onte contra as 6:30 da tarde no entorno desta bella estación de autobuses de Vigo, agora abandonada, que está a convertirse nun lugar nos que os enteitos construíron esas pequenas casetas con plásticos, cartóns e tamén con madeiras. Producíase, como decíamos, esa liorta na que a víctima, un home de 56 anos, morría a consecuencia das coiteladas recibidas. A presunta autora desas coiteladas é unha muller de 36 anos que vivía con el tamén nesas casetas construídas por eles mesmos, que xa foi detida e que agora permanece nos calabozos á espera dese pase a disposición xudicial que toda apunta se producirá mañá pola mañá. Sucedeu nun dos accesos á antiga estación de autobuses de Vigo. Ali dormía dende hai un tempo o home que morreu acoitelado, un vigués que era veciño dese barrio. Cando me pediu auxilio, cando me levanté, ya estaba muerto. Le vi todo sangre en la cara, le vi todo lleno de sangre por todos lados, la cama y la pared que está marcada. Eso fue lo que vi. Llamé yo a la policía, fui yo el que llamé a la policía. A investigación está aberta, pero algunhas testemuñas aseguran que a muller detida asestoulle varias coiteladas no tórax e no pescozo cunha arma branca, probablemente un coitelo de cociña. Os dous, a vítima e a súa presunta agresora, coñecíanse e mesmo compartían o habitáculo onde pernoitaban. Yo nunca la vi agresiva. Yo siempre la miraban allí sentadiños, hablando. Yo siempre los vi allí bien. O sea, no sé lo que pudo pasar aquí. Dende que pechou hai 3 anos, moitas persoas en teito dormen nos accesos á bella terminal de autobuses. Está abandonada e á espera de que se decida sobre o seu futuro. Unha situación que afecta a veciños e comerciantes da zona. Falan de falta de limpeza e de situacións incómodas. O comercio, pois, bueno, vese un pouco afectado. As administracións deberían
poñerse en conxunto e intentar solucionar o problema. Que lo derriben porque estaban ocupando aquí, siempre ves por aquí todo tirado, andan en los cubos de las basuras, pues ayer quedamos todos consternados. Está previsto que a muller detida como a presunta autora do crime pase mañá a disposición judicial. O suposto xamán que detiveron hai uns días en Porto do Son resultou ser un presunto narcotraficante. Hoxe soubemos que a policía o vincula con Tren de Aragua, unha organización criminal originaria de Sudamérica. Nesa operación detiveron en total 13 persoas. Supostamente conformaban unha célula de organización en España. A Policía Nacional difundiu este venres as imaxes do arresto do presunto xamán en Porto do Son a semana pasada. Enmarcan esta detención dentro dunha operación realizada ao mesmo tempo en Barcelona, Madrid, Xirona e Valencia para desmantelar unha célula do Tren de Arauga, unha organización originaria de América do Sur a que acusan de tráfico de drogas, secuestros, extorsións, asasinatos e branqueo de diñeiro. Detiveron en total 13 persoas e nos rexistros realizados interviron diversas cantidades de drogas sintéticas, cocaína e unha plantación de marihuana. Tamén desmantelaron 2 laboratorios dunha sustancia coñecida como Tusi, coa que, segundo a policía, traballa habitualmente esta organización. A operación está relacionada coa detención en Barcelona hai un ano do irmán do líder da organización, coñecido como el Niño Guerrero, que estaba reclamado por Venezuela. A raíz diso investigaron se instalara en España para expandir aquí a organización a semellanza do que fan nos países suramericanos. A Audiencia Nacional, que quen está a cargo da investigación, ordenou o ingreso en prisión de 4 dos 13 detidos e continúan as pescudas para detectar outros posibles membros da trama. Non foi detenido por ningún caso de chamanismo ni por estafa. O investigado de Porto do Son asegurou nun programa da Galega que non atoparon nada no rexistro da súa casa e negou ter vinculación con calquera actividade ilícita. Non tenía nada, non entré ni en el calabozo. ¿Usted es chamán? ¿Ejerce...? Sí, yo soy babalago, yo no ejerzo ese papel, yo lo ejerzo para mí. Si alguna persona quiere mi ayuda, yo se la doy, yo no voy buscando a nadie. Eso de chamanismo, que estafa a alguien, eso es un bulo. A mí se me acusa de narcotráfico, que es peor. E miren como gardaban os cartos estoutros narcos, todos envoltos en plástico para que non se lles estragasen. Así os atopou a policía cando os fou deter. En total son 5 millóns de euros en efectivo. Introducían a droga a través do aeroporto de Madrid e atención, porque lles axudaban traballadores do aeroporto. Estes traballadores accedían a zonas polas que os viaxeiros non pasan e podían recollela. Despois sacábana como se fosen pasaxeiros. Hai 16 detidos. No Porto de Vigo saltaba unha noticia sorprendente esta mañá. Descubriron varios polisóns ocultos nun remolque que ia embarcar nun transbordador rumbo ao Reino Unido. Mónica. Os polisóns entre os que se atopaban menores eran todos estranxeiros e pretendían viaxar de maneira clandestina desde o Porto de Vigo para evitar o control fronteirizo. Nunha operación conxunta da Policía Nacional, a Garda Civil e a Policía Portuaria conseguiron localizalos agochados nun remolque que ia embarcar a bordo dun ferry con dirección a Reino Unido. As forzas de seguridade intensifican os controis nesta zona do Porto para evitar a entrada e saída de polisóns. A Garda Civil detivo un veciño de Curtis de 47 anos acusado de provocar ata 11 incendios forestais nas comarcas da Mariña. Xa está en prisión provisional. No seu coche atoparon unha caixa con chisqueiros e unha botella de alcohol de 96 graus que creen que utilizou para prender lume. O Seprona encargouse da investigación. Neste edificio de Santiago estivo durante medio século o centro hospitalario de referencia en Galicia na Rúa de Galeras. Pasaron xa 26 anos da última consulta e hoxe visitámolo con algúns dos profesionais que traballaron neste centro. Hoxe transformado en residencia de estudantes e hotel de peregrinos. Nos minutos vemos o aspecto actual. Agora van ver como se encontra o camión que está emborcado na A55. Teñan moito preocupación nesta zona, recordemos que está en sentido dirección Tui. Un atún vermello de 170 kilos despezouse hoxe en Lugo nunha auténtica exhibición da arte tradicional xaponesa. É unha cerimonia cargada de simbolismo e que require un traballo manual experto, neste caso a cargo do chef dun restaurante asiático.
Neste restaurante de Lugo, os amantes da cociña asiática tiveron unha experiencia excepcional. Asistiron ao despezamento e degustación dun atún vermello de 170 kilos. A técnica de corte manual do atún é coñecida como ronqueo, polo son que fai o coitelo cando pasa polo espiñazo. Un despece de un atún de 170 kilos pode rondar hasta 600 kilos. O tamaño normal son entre 200 e 300 kilos. O peixe é descabezado e sepáranse os lombos e as partes nobres máis aprezadas, como a ventrecha e o morro. O atún aproveitase ao máximo os músculos e as vísceras ata a pel. Cada parte da peza de atún vermello ten diferentes texturas e infiltracións de graxa, acaídas para as diferentes elaboracións de sushi. Clientes e creadores de contidos culinarios puideron degustar 4 pratos elaborados con esta peza de atún. Sashimi, se pode facer tataki, tartar, nigiris, gunkan e moitos máis platos. No restaurante ofrecen máis de 200 celebracións de cociña asiática, unha experiencia gastronómica que tendencia e que inclúe a preparación dos pratos avistados comensais. A campaña da boandeira iniciouse esta semana, pero a vieira está actualmente en veda. Nunha batea de Arousa comisaron 120 kilos de boandeira e 4 de vieira. Foi o resultado dunha operación conxunta contra a pesca ilegal entre a Garda Civil de Pontevedra, o GEAS da Coruña e os gardacostas de Galicia. O negocio da roupa de segunda man non deixa de medrar e atrae especialmente os máis novos. As vendas entre os menores de 25 anos dobráronse no último lustro. Nótamolo en eventos como o que se está a celebrar en Ourense, Bea. Esta tenda efémera estará aquí en Ourense durante toda a fin de semana. Aquí podemos atopar prendas de roupa por tan só 10 euros, prendas de segunda man, unha moda vintage que atrae especialmente a xente nova. Algunha destas prendas teñen máis anos que moitos dos que están aquí hoxe mercando. O prezo é unha das principais motivos polos que se achegan ata aquí. Tamén a sostenibilidade. O mercado de prendas de segunda man medrou ano pasado máis dun 19%. Así estaba a céntrica rúa San Miguel de Ourense a primeira hora desta mañá. Una horita, sí, porque al no tener entrada también tienes que venir un poco antes o luego echas aquí mucho más tiempo y las cosas agotan. Agardan para conseguir unha peza de roupa de segunda man nun evento que xa ten percorrido diferentes cidades. ¿Compensa estar esperando? Sí, es ropa barata y que al fin y al cabo está bien y te salía más barato que ir, por ejemplo, a una tienda. Entonces, a la economía de los jóvenes sí, viene mejor. O prezo é un dos principais motivos do auxe da roupa usada, especialmente entre os máis novos. Nos últimos 5 anos dobráronse as vendas entre os menores de 25. Más que nada económico. Y aparte que si encuentras ropa de buena calidad, mejor que comprar la nueva, que a lo mejor una de estas te puede valer 100 euros. Encontrei aí unha chaquetiña así finiña de Nike, esta chaquetiña, verdad? Bastante, verdad? Sí, vintage de outro tempo, sí, bueno, xa, tamén da miña quinta. Roupa que volve ter unha segunda vida grazas tamén a un consumo máis sostible. A industria da moda está considerada a segunda máis contaminante. E ao final así tamén frenamos un pouco que consumir. Utilizo pantalóns da miña mãe dos 90, están perfectos e agora poño un pantalón durante un inverno e xa está todo desfeito. Por la sostenibilidad más que nada y por la calidad, que la ropa de hoy en día no tiene tanta calidad y los precios son muy diferentes. Encima, no especial, pero distinta a lo que la gente puede comprar en grandes marcas, yo creo que hace que se diferencie un poco y que le suma un valor añadido. Motivos que fan que o negocio da roupa de segunda man non deixe de medrar. Estímase que podería representar ata 10% do mercado global da moda neste 2025. O vello Hospital Las Galeras en Santiago reabriu como residencia de estudantes e hotel de peregrinos despois de 25 anos de abandono. Pero as súas paredes gardan aínda medio século de coidados e de práctica clínica transformadas hoxe en confortables instalacións para o descanso e o estudo. Reabre despois dun investimento millonario con 400 cuartos. Os doutores Pose e Gelaber, internista e neurocirurxán, lembran a data en que o Hospital Provincial tomaba aquí a remuda do Hostal dos Reis Católicos. Creo que ponía año 54 la inauguración. Ese fue el año que se cerró el hostal y el hospital vino para aquí. E a posterior apertura, mesmo a carón do Hospital Xeral. Había un oncólogo para os dous hospitales. Un oncólogo, e sabes quen poñía a quimio? Unha monxa, Sor Dolores, que acabou cos dedos mutilados.
Atopan todo moi cambiado, con cuartos onde antes había oficinas, almacéns... Daquela de moqueta nada, non? No. Nada de nada. Bueno, Terrazo, este era planta terrazo. baixa, aquí había un cuarto pequeno que era o laboratorio. Os aparatos que había para... Os aparatos que había era o fonendo, rayos X, no había el escáner, la tomografía, que hasta aquel momento todas las pruebas de diagnósticos eran muy cruentas. Me refiero muy cruentas, que se le hacía un agujero para meter contraste en el cerebro. E despois fomos para o Hospital de Conso. E despois, moito máis tarde, no 99, cando se fixo o traslado do Seral. Os vellos médicos celebran que haxa estudantes de medicina entre os residentes de agora e a decoración do comedor e botan en falta a cúpula de cristal do 7º andar para que os estudantes visen as operacións. Tenía sillas, si podías estar sentado y estar viendo lo que pasaba debajo. Y aún así había alumnos que se mareaban. Mentre recrean as bellas vistas, chancean sobre as instalacións. As actuais camas de 1,80 non serían moi adecuadas, aseguran, para a práctica clínica. E miren o habitante que paseou pola vila de Toreno do Bierzo moi preto de Galicia, un osezno. Nesta zona están acostumados á súa presenza, pero non a velos tan de preto paseando tranquilamente polas rúas. E non pensen que foi de madrugada, eran as 9 da noite. Xa comprobaron que a chuvia nos deu un respiro, non hai que baixar a garda. Volven repuntar as precipitacións nas próximas horas, ao longo da tarde volverá a chuviscar. Imaxes en directo de Vigo, na comarca de Vigo, e onde se recolleu máis auga, esa que asociamos á fronte. En algunha estación achegaron aos 40 litros. E a imaxe da Coruña, esta imaxe espectacular dende, como lles comentaba, a Coruña, sérvenos para recordar que mañá todo o litoral galego volverá a estar en aviso, non polo vento, senón polas ondas que arrastra o mar de fondo. Fíxense a previsión para as próximas horas. É certo que, para este lado mellor, é certo que lle indicamos chuvieiras case que en calquera punto de Galicia. Non queremos decir que vai a chover durante toda a tarde, pero sí que son probables esas precipitacións intermitentes en áreas das 4 provincias galegas, precipitacións que poden vir acompañadas de algunha tormenta nunha tarde onde notamos un lixeiro ascenso das temperaturas. A máis elevada en Pontevedra, rozamos desta hora os 21 graus. E hoxe, despois de Gustavo, como sempre, falamos da fin de semana e falamos das borrascas que nos van a acompañar tamén para a próxima semana. E chegou o día. Tras filtracións simuladas ou reais e despois dun adianto, por fin se pode escoitar completo o novo traballo de Rosalía. Mesmo houbo quedadas só para escoitalo e na de Barcelona non faltou a propia Rosalía. Un traballo no que canta en varios idiomas e aposta polo lírico. Pois ollo, porque sei que os compañeiros do Quen Anda Aí reciben esta tarde a visita da mesmísima cantante Rosalía. Como foi posible esa exclusiva, Juan? Moi boa tarde, Antía. Evidentemente, un álbum espectacular o de Rosalía vai no vir presentar aquí o Quen Anda Aí, pero xa nos coñecedes, será Rosalía ou a nosa particular Rosalía. Para iso teredes que estar pendentes. Tamén hoxe, o neurocientífico Xurxo Mariño vai nos demostrar que todos vivimos nunha alucinación permanente, xa que o cerebro interpreta constantemente a realidade, é dicir, nada é realmente o que parece. E tamén, esta tarde, imos analizar a primeira operación en España contra o tren de Aragua, a perigosa estrutura criminal internacional. O falso xamán de Porto do Son, co que falábamos en exclusiva hai uns días, está entre os detidos. Todo isto e moito máis contra as 4:30 no Quen Anda Aí. A información continúa en G24 e G24play.gal. E nos deportes, seguen as novas boas pro Celta, Gustavo. Está desde Norabó os afeccionados do Celta porque o conxunto vigués gañoulle por 0-3 o Dinamo de Zagreb e vai lanzado. Vémolo nun intre no tempo dos deportes.